Moi bo día a todos e a todas. Gracias, como cada venres, por asistir a esta rolda de prensa na que paso a dar conta dos asuntos máis relevantes que tratamos na Xunta de Goberno. Hoxe aprobamos a listaxe de entidades que están admitidas na quinta edición do programa Coñece a túa provincia, da Deputación, que se celebra, como sabedes, en dúas quendas, unha na primavera e outra no outono. Este é un programa de viaxes gratuítas por toda a provincia que está destinado a entidades sen ánimo de lucro que teñen a súa sede nalgún dos 67 concellos da provincia de Lugo. Está sendo, dende logo, un éxito de xeito absolutamente rotundo. Dende que o creamos, no ano 2021, xa participaron case 10.000 persoas neste programa. E por quinto ano consecutivo quedan completas as prazas dispoñibles e xa temos listaxe da Garda. De feito, este ano as prazas esgotáronse en tan só 14 minutos. En concreto, esta edición recibimos solicitudes de un total de 370 colectivos, das cales foron admitidas 132, seguindo estrictamente a orde de inscripción. É o que sinalan as bases e así o fixemos. Ademais desas 132, aceptáronse 201 entidades que entran na listaxe da Garda. Polo tanto, se algunha das admitidas renuncia, pasaríamos á seguinte por lista de agarda. E 37, só un total de 37, foron excluídas por non cumplir con algún dos apartados que requería a convocatoria. A relación de todas as solicitudes, as admitidas, as que están en agarda e as non admitidas, publicaránse no Boletín Oficial da provincia nos vindeiros días. Nesta quinta convocatoria do programa Coñece a túa provincia, ofrecemos un total de 3.036 prazas. Este é un programa que puxemos en marcha dende a Deputación á saída da pandemia para fomentar naquel momento a sociabilización de novo e tamén para beneficiar a hostelería e o turismo. Xa daquelas dicíamos que era un programa que nacía con vocación de quedarse e a partir de aí pois tamén o aproveitamos para fomentar o coñecemento da nosa riqueza patrimonial entre os propios veciñas e veciñas da provincia e ao mesmo tempo para incentivar o turismo de proximidade e apoiar así, como dicía ao comenzo, os sectores hosteleiro, turístico e comercial. Dende logo, este programa, como digo, está consolidado, é un éxito absoluto. Estamos conseguindo tamén potenciar a economía da nosa provincia. Desde este programa e dende a súa creación xa viaxaron pola provincia preto de 10.000 persoas, como dixen fai un momento, de un total de 438 asociacións ou colectivos. E o retorno económico calculado que hai é de máis de 600.000 euros de impacto económico. A maiores deste asunto, na Xunta de Goberno de hoxe tamén aprobamos diferentes investimentos, neste caso por un importe de máis de 5 millóns de euros para mellorar a mobilidade na nosa provincia. Estades vendo que Xunta de Goberno tras Xunta de Goberno traemos asuntos aprobados en relación coa mellora das estradas e son proxectos dese plan de estradas provinciais para mellorar as vías da nosa provincia. Neste caso, dúas vías máis, unha na Mariña e outra na montaña. No caso da Mariña, licitamos os traballos de rehabilitación do firme dun treito de preto de 3 km na LUP 5207, que é a estrada que une o núcleo urbano de Ribadeo con Vilela. As obras afectarán o tramo que vai dende o punto kilométrico 3400 ao 6277 e consistirán na reapertura de cunetas, na pavimentación con aglomerado en quente e a renovación da sinalización. O prezo que suma a licitación son case 300.000 euros e contamos tamén, como intentamos facer sempre, con un prazo de execución reducido, un total de 3 meses, unha vez que se inicien os traballos. Esta actuación ven a complementar a que xa se realizou por parte da Deputación de Lugo recentemente por un importe, nese caso, de máis de 400.000 euros o inicio desa vía, no tramo que corre paralelo ao campo de fútbol municipal ata a Ponte de Febe para rehabilitar o firme e dotala de beirarrúas. Esta obra, como dixen, facía referencia á Mariña. E agora, no caso da montaña, dicirvos que licitamos as obras de mellora dun tramo da LUP
3601, que é a estrada que conecta os concellos de Negueira de Muñiz e a Fonsagrada polo Acebo e que discorre no límite con Asturias. Neste caso, as obras afectan o tramo que vai do punto kilométrico 2.384 ao 10.250 e consisten na reapertura de cunetas, na execución dun espazo de paso para os peóns dun metro 20 centímetros de ancho, na pavimentación con aglomerado en quente na reposición da sinalización. Neste caso, o prezo de licitación son case 300.000 euros e o prazo de execución serán tamén 3 meses unha vez que se inicien os traballos. Estas obras, ao igual que sucedía no caso anterior, tamén dan continuidade ás que realizou a Deputación recentemente, neste caso con preto de 80.000 euros, coa execución de melloras na drenaxe, no firme na instalación dun espacio para a circulación dos peóns. E a maiores destas dúas estradas, en o que ten que ver coa mobilidade, tamén sacamos adiante a licitación do contrato de conservación da rede viaria provincial ao seu paso por 53 concellos desta provincia. Nas vindeiras xuntas de goberno licitaránse xa os traballos para o resto das vías, que son aquelas que pertencen ás zonas da montaña para completar os 4.217 kilómetros que conforman a rede de estradas coas que conta a Deputación. En concreto, nesta xunta de goberno, aprobamos investir 4,7 millóns de euros na licitación das tarefas de conservación das zonas correspondentes, con 5 dos 8 lotes de conservación nos que se divide a rede provincial. Nesta ocasión, propuxemos licitar a parte dos lotes da zona das montañas porque a orografía destes concellos fai necesarias unhas condicións diferentes na prestación do servizo. A duración deste contrato licitado será de 2 anos con posibilidade de prórroga por 1 ano máis. E xa para rematar, en o que ten que ver con materia de contratación de servizos fundamentais para o funcionamento da Deputación, hoxe damos conta de 2 adxudicacións. Unha, o contrato do mantemento da aplicación informática para a xestión tributaria, recadación e contabilidade. A empresa adxudicataria neste caso é a Itos Soluciones Informáticas SL e o prezo é algo máis de 76.000 euros e conta cunha duración dun ano sen previsión de prórroga. Como sabedes, o Servizo da Deputación de Lugo de Xestión Tributaria, Recaudación e Contabilidade presta un servicio de asistencia á práctica totalidade dos concellos da provincia, especialmente os máis pequenos, no que supón a recaudación de impostos e tasas aos seus veciños e veciñas, sin que os concellos teñan que asumir coste algún. E tamén adxudicamos, por outra banda, o contrato de servicios da prevención alleo para as especialidades de seguridade no traballo e vixilancia na saúde e apoio ao servicio de prevención que ten a propia Deputación. Neste caso, a empresa adxudicataria é Vitality Health Service, SLU, por un prezo de algo máis de 200.000 euros e cunha duración de 2 anos sin posibilidade de prórroga. E pola miña parte, pois nada máis, quedo a vosa disposición para calquera pregunta ou información adicional que necesitedes, que nadie pide, así que moitas gracias e boa fin de semana.